Ourense está levando a cabo políticas radicalmente contrarias ás impostas no resto de países da Unión Europea se de medio ambiente falamos. O último caso son 3 exemplares que foron completamente cubertos por cemento á entrada da biblioteca Nós. Isto é matar as árbores. Ben, non ten sentido ningún, non poder botar formigón nun alcorque, ao revés, tes que facer uns alcorques cunhas dimensións suficientes porque as árbores, primeiro, necesitan a infiltración da auga, necesitan nutrientes, é un ser vivo e necesita cuidados en función da súa bioloxía. Pois temos un concello, temos unha empresa adxudicataria de parques e xardís que fan todo o contrario do que ten que ser unhas prácticas dunha arboricultura normal, unha arboricultura moderna, onde se teña en consideración pois, precisamente as árbores que conviven con nós e que nos axudan a ter unha cidade máis resiliente, máis preparada precisamente para estas temperaturas que falaba antes extremas. O que acusan dende Amigas das Árbores é unha falta de planificación que leva a un arboricidio nunha cidade na que ademais hai temperaturas extremas ao longo do ano. Ourense está na dirección contraria, 180 grados, dirección oposta ao sentido común e ao que ten que ser. Bueno, eu penso que como sociedade tiñamos que estar un pouco cansos tamén destas propostas e destas ideas que nos lanza de vez en cando o alcalde, que dixo que iba a plantar 10.000 árbores na cidade e vemos como paseniñamente o que pasa ca cidade de Ourense é que vai perdendo arborado. Nós valorábamos fai máis de un ano que nos últimos 2 anos perderonse 500 árbores adultas no conxunto da cidade, dende a universidade.